Hoxe en día son moitas as persoas que teñen hábitos pouco saudables que afectan o seu benestar, como unha mala alimentación con exceso de comida rápida, ultraprocesados, refrescos e doces, que poden provocar obesidade e outras enfermidades. En moitos casos, adquirimos estes hábitos dende moi pequenos, porque imitamos os comportamentos que vemos nos nosos fogares. Cada vez nos movemos menos e, en lugar de saír á rúa a xogar coas outras persoas, pasamos máis tempo na casa mirando pantallas. Ás veces, ata altas horas da noite, o que dificulta o noso descanso, provocando que nos sintamos con menos ánimo e enerxía durante o día. Os expertos levan anos advertindo de que un uso excesivo das pantallas está a provocar un incremento de enfermidades non só físicas, senón tamén mentais, como a depresión. Será certo que cada vez pasamos máis tempo sós, que recibimos menos luz solar e que contactamos máis coas pantallas que coa xente? Parece ser que sí. Demos un xiro de 360 grados e cambiamos esta situación, apuntando con decisión cara a hábitos máis saudables. Móvete, corre, contacta coa natureza, cambia os ultraprocesados por froitas, verduras e comida natural, comida de verdade. Realiza actividade física e xoga con outras persoas. E é que a saúde debería ser unha das nosas metas principais a perseguir ao longo das nosas vidas. Gustaríache axudar a túa familia a acadar unha mellor saúde? Pois a prepararse, porque tedes moito traballo por diante, traballo que vos permitirá acadar os coñecementos necesarios sobre condición física e saúde, e que vos permitirá organizar unha xornada de convivencia saudable coas vosas familias, na que os seus personal trainers seredes vos.